Que tal, meus queridos amigos, como andan? O autor o que hoxe me gustaría lembrar con vostedes é Carlos Casares. Un escritor excepcional e un amigo extraordinario, un gran amigo meu e un gran amigo de Fene tamén. El queríalle a Fene moitísimo. Carlos era, sobre todo, un contador de historias, como a él lle gustaba decir. E por riba diso, eu aínda diría que era unha persoa boa no sentido que Machado lle daba o termo. Eu acórdome de Carlos constantemente, acórdome del todos os días. Estivemos xuntos, desculpen que me emociono un pouco, estivemos xuntos 3 días antes de morrer el na súa casa hasta a madrugada. Estábamos traballando nun libro de conversas que non chegou a existir e agora, se me desculpan a confidencia, a veces eu teño a sensación de que intuía a morte, pero non sei, non sei dicir. Todo é moi extraño casi sempre. Lean a Carlos, por favor, e cultiven ese arte seu tamén de contar historias. Mentre nos contemos historias uns a outros, mentre falemos, mentre soñamos, estamos vivos. Moitas gracias a todos.